Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información despois das festas do San Xoán. Neste martes, día 25 de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Si queren tamén, lembren, tamén estamos en internet, en rtvcerceda.com ou no canle de YouTube. Hoxe lles imos a falar de que o domingo que ven, día 30, serán os primeiros xogos de Anacletiadas na Silva. Para os máis pequenos, para os máis xóvenes, falaremos e saberemos que consiste. Falaremos tamén da listaxe definitiva dos alumnos da escola infantil. Agora, ao longo destes días, teñen que, antes de que remate esta semana, facer a matrícula definitiva. Falaremos de subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs, que xa se convocou esta pasada semana. E lembramos tamén que estes días que quedan hai que facer a matrícula dos cursiños de natación de cara á próxima temporada. Falaremos do programa Bos Días Cole. Tamén estamos nos días en que se poden anotar de conciliación da vida familiar e laboral no Colexio Cruce e tamén de recollida de plástico agrícola. O mes que ven, en xullo, volverá a haber unha nova recollida de plástico agrícola. Tamén esta semana hai un pleno extraordinario. Será o xoves a 1:30 da tarde, un pleno extraordinario con un só punto. Falaremos do campamento de verán que comeza hoxe a primeira das quendas. Poden anotarse se queren para as seguintes quendas, quedan 3 máis. Falaremos das xornadas de formación para coidar e coidarse que organiza o Centro de Información da Muller da comarca de Ordes e que vai a ser en Cerceda. Falaremos de axudas á natalidade, do horario de verán do punto limpo e de que a pasada semana abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Tamén están a tempo de anotarse no programa Verán Saudable, que é para adultos aquí en Cerceda. Por último, en canto tempo, as previsións para mañán son de novo de tempo con unha fronte que non é importante, pero que traerá algo de nubosidade e temperaturas volverán a suavizar. Como decíamos ao comenzo do informativo, este domingo que ven serán os primeiros xogos de Anacletiadas na Silva. Se trata, lembren, de Anacleta, en este caso, esa moucha, que en concreto se fixo xa dende fai tempo exclusivamente para Cerceda, para que puidese, en este caso, alegrar os días os máis xóvenes e, ademais, na axuda da reciclaxe, etc., pois volve de novo a Cerceda Anacleta e vai a estar o domingo que ven, día 30, na Silva, para facer os primeiros xogos de Anacletiadas para os máis xóvenes da casa. Anacleta volve a estar en Cerceda. E que o que vai haber ali? Pois vai haber un futbolín humano, vai haber cars, vai haber baloncesto voador e moitas competicións e sorpresas. Será na tarde do domingo con deporte e música en familia. É gratuito, poden anotarse por mensaxe privada na páxina de Facebook de O Virabai, que se encarga de a compañía de teatro Virabai, que se encarga de Anacleta, en este caso da evolución, se encarga tamén de Anacleta como tal. O Virabai, lembren que xa estivo tamén aquí en Cerceda moitas ocasións. E ali poden anotarse, é gratuito, pois poden facer por mensaxe na páxina do Facebook de O Virabai, indicando nome e idade e achegándose logo o mismo día ás Olimpiadas, que serán a partir das 5 da tarde, pero se chegan 15 minutos antes tamén poderían anotarse. Así que xa saben, todos aqueles que queiran disfrutar de un domingo de deportes e de animación e de música a partir das 5 da tarde na Silva Anacleta. Vai a estar coas súas primeiras Olimpiadas, coas súas primeiros xogos chamados Anacletiadas. Insistimos, futbolín humán, cars, baloncesto voador, competicións diversas e sorpresas. De eso seguiremos falando durante toda a semana e animando a todos a que acudan. Cambiando de tema, falámosles agora da escola infantil Os Pillabáns, porque dende xa fai unha semana se publicou a listaxe definitiva da escola infantil e agora estamos nos últimos días para que fagan
en este caso, para que fagan a matrícula definitiva. Todas aquelas persoas que acadaron plaza se lles notificou e aí, con esa notificación, teñen que agora formalizar a matrícula. A matrícula se formaliza no Rexistro Xeral, na Casa do Concello ou no Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta. Ten que ser polas mañáns de 9 a 2. Para facer a matrícula na escola infantil, lembren que hai que ter a confirmación da matrícula, que é un impreso que se lle enviou xunto coa notificación da concesión da plaza, un contrato asignado que deberán recoller previamente no Departamento de Servicios Sociais, un certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas e o DNI orixinal daquelas persoas que queiran autorizar para que poidan recoller os menores na escola. Insistimos, se despois de rematar este período non se formalizase o contrato a matrícula, perderían o dereito á plaza concedida. E se queren ter máis información ou que lle axuden a facelo, lembren, hai un teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68 ou presencialmente en persoa na terceira planta do Concello polas mañáns. Tamén se convocou a semana pasada as subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs. Está aberto o plazo para solicitar estas subvencións e estará aberto ata o día 12 do vindeiro mes de xullo. Serán obxecto desta subvención a promoción e impulso de actividades desenvoltas dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública ou interese social con carácter cultural, educativo e deportivo, fomentando o uso activo e creativo do ocio, a difusión e a posta en valor de todas as manifestacións culturais populares galegas e de Cerceda, promover as actividades deportivas vencelladas ao cuidado da saúde, a dinamización da igualdade e a apoiar as carreiras dos e das deportistas de Cerceda. Agás tamén aqueles que sexan consecuencia de intercambios deportivos ou culturais ou participación en campeonatos. Por lo tanto, as axudas para entidades deportivas, culturais, AMPAs e presentación, en este caso, e tamén para presentarlas, está aberto xa o plazo ata o día 12 de xullo. Teñen que facelo no rexistro do Concello, na planta baixa. Atoparán as bases e os impresos na páxina web municipal en www.cerceda.org. E se queren ter máis información, tamén poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01. Tamén esta semana, o día 28, é o último día para inscribirse nas plazas concedidas para os cursiños de natación para a próxima temporada. Aqueles que teñan xa otorgada unha plaza neses cursiños, agora teñen que facer a inscripción definitiva. Ata o día 28, é dicir, ata este venres que ven, hai de plazo para facelo. Hai que facelo no rexistro, de xeito presencial, polas mañáns de 9 a 2, ou a través da sede electrónica, que xa sería por internet, en www.cerceda.org, no apartado de sede electrónica. Eso será para inscribirse nos cursiños de natación. Cambiando de tema, tamén está aberto o plazo dende a semana pasada para solicitar o servicio do Bos Días Cole no Colexio Cruce de Cerceda para o próximo curso escolar. O plazo vai a rematar o 5 do vindeiro mes de xullo. Se trata dun servicio para conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poderán ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso tamén a almorzar. Se queren solicitar o programa Bos Días Cole, primeiro hai que anotarse previamente. Para ello poden facelo no teléfono de Servicios Sociais, no 981 68 60 68 polas mañáns. O Concello de Cerceda volve a organizar unha recollida de plástico agrícola, favorecendo así as explotacións agrícolas e gandeiras do noso Concello. Será o próximo luns 15 do vindeiro mes de xullo. Luns 15 de xullo se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras de Cerceda. O procedimento para solicitar será igual que nas anteriores ocasións. Será que hai que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente, que é o 881 04 67 76, para solicitar o servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado de carga que ten grúa. Tamén debe estar o plástico limpo, sin residuos e atado en
fardos. Insistimos que vai haber nova recollida de plástico agrícola o luns 15 de xullo. Xa a poden solicitar. Tamén se convocaba hoxe un pleno extraordinario para este próximo xoves. Vai a ser a 1:30 da tarde, un pleno extraordinario onde tan só haberá un punto no orden do día, que é un recoñecemento extraxudicial de crédito. Isto será pleno extraordinario. Será o xoves 27 de xuño e que poderán ver en directo na radio e na televisión de Cerceda. Tamén poderán seguilo en directo en internet, non nos sacanle de YouTube. Hoxe, día 25, comenzaba a primeira das quendas dos campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza para rapaces e rapazas ao longo da época estival, para conciliar a vida familiar e tamén unha alternativa de ocio para os máis xóvenes. Está dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 a 2, dispoñendo dun horario ampliado tamén de 8 da mañán a 3 da tarde, que incluso teñen incluído tamén o almorzo. O resto, en total, teñen incluído a merenda. O campamento, o primeiro, xa comenzou hoxe. Se desenrola na Polideportiva Municipal, no Centro Cívico, e tamén se fan saídas diversas, entre elas o parque acuático. Son moitos os nenas e nenas que xa están anotados nestas quendas. A primeira, lembren, empezaba hoxe, e se queren anotarse no resto das quendas, poden facelo no rexistro no Concello ou por sede electrónica. Lembren que aínda queda a segunda quenda, que vai do 9 ao 22 de xullo, a terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e unha cuarta quenda que vai do 7 de agosto ao 21 de agosto. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa ou por sede electrónico. Insistimos que se ofertan estas 4 quendas, quedan aínda 3 e o precio por quenda é de 50 euros. Aqueles que queiran horario ampliado, é dicir, de 8 da mañán a 3 da tarde, o precio sería de 70 euros. E se hai irmáns na mesma quenda, pagarían 30 euros. Cambiando de tema, falamos agora de unhas xornadas de formación para coidar e para coidarse que organiza o Centro de Información á Muller da Mancomunidade de Ordes, pero que se van a realizar aquí en Cerceda. Se trata dunha formación para coidar e coidarse, chamada Ter en Conta. Autocuidado, movilización de persoas, recursos para axudar, tecnoloxía, corresponsabilidade, entre outras cousas, serán os temas nos que se falarán nesta formación para coidar e coidarse. Van a ser os días 4 e 18 do vindeiro mes de xullo, 1 e 16 e 29 de agosto e o 12 de setembro. É gratuito e se alguén quere inscribirse poden facelo a través do teléfono 981 68 21 08 ou polo correo electrónico cim@mancomunidadedeordes.gal. Se queren máis información, insistimos, chamando o teléfono do CIN, insistimos, ou tamén dos Servicios Sociais Municipais de Cerceda, no 981 68 60 68. Tamén continúa aberto o plazo e vai a estar prácticamente ata que remate este ano 2024 as axudas que dá o Concello de Cerceda para a natalidade. Se convocou xa o Concello a principios do mes unhas axudas de fomento da natalidade e asentamento poboacional. A cantidade establecida é de 300 euros, que ten como obxectivo establecer as bases polas que se rexirá o establecemento de axudas económicas a familias do Concello de Cerceda, co obxectivo de impulsar estrategias para fixar e fomentar o aumento da poboación. O plazo de presentación das solicitudes aínda rematará a finais do mes de novembro. Se queren facelo, poden facelo a través da sede electrónica do Concello, na web municipal ou nas oficinas de servicios sociais na terceira planta da Casa do Concello. Por outra parte, tamén lle recordamos que o punto limpo que temos aquí en Cerceda, donde habitualmente, ou donde hai que depositar os residuos voluminosos ou que polas súas características non poden ir os colectores habituais, o que temos en Cerceda, no Acevedo, na parte sur do polígono industrial do Acevedo, pois vai a cambiar de horario ao longo da época estival, ao longo do verán.
En concreto, a partir do día 20 deste mes de xuño, é dicir, dende esta semana xa, e ata o día 30 de setembro, dende xa ata o 30 de setembro, o horario quedará do seguinte xeito. Vai a estar aberto martes e xoves polas mañáns de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. Lembren, martes e xoves pola mañán de 9:30 a 1 e sábados de 10 a 1:30. A semana pasada abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Se abriron as inscripcións para solicitar unha plaza nesta 10ª edición do programa de benestar en balnearios que ofrece estadías en 15 establecementos de Galicia para maiores de 60 anos. En este caso, o plazo para presentar as solicitudes xa abriu e vai a permanecer aberto durante un mes, é dicir, quedará ata mediados do mes que ven. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa tan valorada polas persoas maiores, o permitilles manter unha vida activa e coidarse. Por eso este ano se incrementan as plazas ofertadas ata superar as 1.230 e tamén se aumentan os turnos e os meses de verán, de xeito que aquelas persoas que así o desexen poden disfrutar deste programa dende o mes de xullo ata decembro. O programa Benestar en Balnearios está dirixido a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos de toda Galicia. O Goberno galego destina a esta convocatoria un 9% máis de presuposto que na campaña anterior. Tamén, se queren, están a tempo a participar na actividade chamada Verán Saudable, que se fai unha actividade enfocada a práctica deportiva e lúdica para persoas adultas no noso concello. Esta actividade se leva a cabo na zona do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Xa fai unha semana que comenzou, pero aínda se poden sumar aqueles que queiran. Poden anotarse no Concello de Cerceda, na planta baixa, nas oficinas xerais. Hai 2 turnos. Un primeiro turno que é ás 11 da mañán ata as 12, de 11 a 12, serán os martes e os xoves, e o segundo turno tamén martes e xoves serían polas tardes, para elexir de 8 a 9. Se desenvolven actividades de ximnasia de mantenemento, step, aquagym, yoga, andainas, cachibol, etc. O precio para os maiores de 65 anos é de 9 euros o mes, son 3 meses, e para os de 18 a 65 anos o precio é de 13 euros o mes. Incluso aquelas persoas que acrediten a condición de familia numerosa terán unha bonificación de un 10% no seu precio. Xa por último falámosles deste tempo que está cambiando continuamente. Pois ben, para mañán mércores continuaremos con aire frío nas capas altas da atmósfera e haberá unha fronte que traerá inestabilidade. Con esta situación, mañán os ceos van a estar parcialmente cubertos con chubascos pola tarde, ocasionalmente treboentos máis probables nas zonas do interior de Galicia. As temperaturas non experimentarán cambios significativos ou haberá lixeiros ascensos nas máximas na mitade oeste da comunidade. O vento vai a soplar moderado do nordés. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía, saúdos na radio onde está Tomás Ramos e Marisol Rodríguez. Na televisión está Manuel Eirís, en la redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.